Bo día. En primeiro lugar, quero agradecer ao Consello Económico e Social de Galicia a súa amable invitación a participar nesta xornada sobre as vivendas de uso turístico en Galicia. Seguidamente, debo disculparme por non intervir de xeito presencial, o que me hubiera gustado polo acerto e interese da materia a tratar, así como o prestixio das persoas que van a intervir nesta xornada. A miña intervención, a modo de introdución, trata de pôr sobre a mesa as principais incidencias das vivendas de uso turístico, pondo o acento sobre a incidencia urbanística. As vivendas de uso turístico supuxo a apertura dun novo debate no seo do dereito urbanístico. A proliferación das vivendas turísticas, principalmente nos centros urbanos das cidades, xerou conflitos veciñais, que a pesar da regulación normativa existente non se suavizou. Con carácter xeral, a regulación autonómica na materia centrouse en definir as características e requisitos que deben reunir estas vivendas, o réximen contractual a establecer entre propietarios e usuarios e as autorizacións das que deben dispoñer desde a perspectiva turística. Con todo, máis alá da normativa sectorial turística, existen outros ámbitos que se ven afectados por esta nova realidade. No que é o xeito desta intervención, debemos situar o foco no feito de que nesa legislación sectorial non se contemplou a óptica urbanística desa nova situación e uso das edificacións. A este respecto, esa normativa autonómica a que nos referíamos non inclúe unha regulación da intervención das entidades locais sobre a implementación deses novos usos, intervención que, sen lugar a dúbida, debe atopar acomodo na regulación dos usos, diferenciando o uso turístico das vivendas do uso residencial, sendo, por tanto, o instrumento adecuado para esta regulación o plan urbanístico ou, en todo caso, os establecementos duns parámetros xerais a través da normativa urbanística autonómica. Como ben se indica, a Lei do Solo de Galicia, así como o decreto, non se pronunciaron sobre as BUT. É o decreto 12/2017 do 26 de xaneiro polo que se regula polo que se establece a ordenación de apartamentos turísticos, vivendas turísticas e vivendas de uso turístico na Comunidade Autónoma de Galicia a que regula este novo uso das edificacións. Regula a vivenda de uso turístico o seu concepto establecendo que son vivendas de uso turístico as cedidas a terceiras persoas de maneira reiterada e a cambio de contraprestación económica para unha estancia de curta duración, amobladas e equipadas en condicións de inmediata disponibilidade e coas características previstas neste decreto. A cesión deste tipo de vivendas será da súa totalidade, sen que se podan ceder estancias dentro dunha mesma vivenda. Define o decreto o que é duración curta duración, inferior a 30 días. Define tamén o que é reiterada, 2 ou máis veces nun período anual. Establece, ademais, que para o inicio da actividade dunha vivenda de uso turístico debe presentarse unha declaración responsable de inicio de actividade ante a Administración Turística. As BUT estarán situadas en solo de uso residencial, aínda que permite que a normativa urbanística municipal permita a súa instalación noutro tipo de usos. Os concellos, ademais, poden establecer limitacións no que respecta ao número máximo de vivendas de uso turístico por edificio ou sector. Se a BUT está situada en suelo rústico, deberá acreditarse, en principio, a legalidade da edificación. Cada documentación que se debe achegar debe constar licencia de primeira ocupación ou cédula da habitabilidade ou certificado final de obras pedido por personal técnico competente, no que se acredite que se executaron as obras de conformidade ca licencia municipal outorgada, ou certificado municipal que acredite que a edificación reúne as condicións técnicas e urbanísticas para o seu destino de vivenda, ou informe municipal ou autonómico acreditativo de que non se adoptaron medidas de restauración da legalidade urbanística ou ambiental. Por eso decía, en principio, a legalidade das edificacións, porque permite compensar esa falta de legalidade co certificado municipal ou autonómico acreditativo que sobre esas vivendas non se han adoptado medidas de restauración da legalidade urbanística. O destino como uso de vivenda de uso turístico non é posible se está permitido pola ordenación de usos do sector onde se atope ou está prohibida polos estatutos da comunidade debidamente inscritos no registro de propiedade en edificios sometidos ao régimen de propiedade horizontal. Por eso, en primeiro lugar, aínda que parece que o decreto autonómico de turismo non incide ou non regula aspectos urbanísticos, acabo de comentar cando menos dúas regulacións que ten certa incidencia urbanística. O tema da legalidade das vivendas, a documentación de carácter técnico urbanístico que deben acompañar a solicitude de vivenda de uso turístico e, por último, que ese destino de vivenda como uso turístico pode estar prohibido polo planeamento urbanístico da aplicación ou ben pola escritura de división horizontal do registro debidamente inscrito no registro da propiedade. Así,
Un dos aspectos claves en relación cos alexamentos turísticos e particularmente coas vivendas de uso turístico é ante que uso nos atopamos dende a perspectiva urbanística. Trátase dun uso residencial ou merece outra cualificación? Para dar resposta a esta pregunta, quizáis debamos ter en conta a repercusión que a implantación dese uso ten sobre o conxunto do ámbito no que se sitúa. Estándares urbanísticos, demanda de servicios, incidencias nos distintos servicios municipais, incidencia na satisfacción das necesidades de vivenda e un largo etcétera. Hai que ter presente, tal como xa nos lembra algún procedimento jurisprudencial, que as vivendas de uso turístico non se dirixen a satisfacer o dereito a unha vivenda digna consagrada na Constitución española, entendida esta como domicilio habitual, senón a satisfacer necesidades de alexamento temporal por razóns de turismo ou vacacionais. Consecuencia do propio fenómeno turístico foron as principais cidades os lugares nos que primeiro xurdiu o debate ao redor da perspectiva urbanística nesta materia e por iso foi respecto delas onde nun primeiro momento se plantexaron os primeiros recursos contenciosos administrativos respecto ao debate de usos residenciais e usos turísticos. Unha das cuestións de fondo que subxace é ata que punto pode o plan urbanístico establecer limitacións á implantación deses usos cando existe unha normativa sectorial turística que os permite e ademais se pode o plan urbanístico incidir nesta materia afectando a liberdade de mercado. Por iso, un dos procedimentos xudiciais máis relevantes é o recaído en relación coas restriccións establecidas na modificación do Plan Xeral de Ordenación Urbana de Bilbao respecto das vivendas de uso turístico, recorrida pola Comisión Nacional dos Mercados e da Competencia. Esta modificación establecía a cualificación das vivendas de uso turístico como equipamento, a exixencia dun informe urbanístico para poder operar e limitaba o número de habitacións nas vivendas particulares para o alugueiro turístico. O Tribunal Supremo admitiu o recurso de casación entendendo que a cuestión sobre a que existía interese casacional obxectivo para a formación de xurisprudencia correspondía en determinar o alcance da potestade dos concellos en orde a regulación do uso dos alojamentos turísticos nos plans xerais de ordenación urbana, cando o exercicio da demandita potestade incide no ámbito da liberdade da empresa e a libre prestación de servicios por parte dos operadores ou propietarios de vivendas destinadas a ese uso turístico. A sentencia do Tribunal Supremo do 19 de novembro de 2020 resolve esta cuestión cunha prolixa fundamentación que convén extractar. En primeiro lugar, respecto á equiparación das vivendas de uso turístico como un uso de equipamento e non como un uso residencial. O Tribunal Supremo lembranos que nos atopamos ante un urbanismo cambiante, que tenta adaptarse ás novas circunstancias, realidades e necesidades sociais, urbanísticas e ambientais, e que a tal fin utiliza os seus instrumentos de modificación para conseguir e alcanzar a inevitable transformación das cidades. Neste contexto, destaca que unha das cuestións das actuacións esenciais actualmente é evitar a desertización dos pobos e das cidades, ao mesmo tempo que nas grandes cidades, reflite o Tribunal, é igualmente posible e previsible chegar á súa desertización, xentrificación. En determinados lugares, ao alterarse a forma de vida dos residentes habituais debido á transformación, de feito, dun uso tradicional residencial noutro, puxante e turístico, con todas as consecuencias que delo se derivan, pois é evidente que cando máis auténtico é un lugar, a máis xente atrae, pero canta máis xente atrae, máis se dilúe a súa auténtica identidade e con elo a vida dos residentes habituais do mesmo lugar. En síntese, establece o Tribunal, converter as cidades ou as partes esenciais da mesma nun exemplo de parte temática dun exemplo de parte temático en lugar dun lugar habitable e de convivencia. A cidade convértese nun problema e non nun sistema de solucionar os problemas dos seus habitantes. Por iso, o Tribunal Supremo incide na necesidade de analizar se no actual marco urbanístico de rexeneración e transformación das cidades as políticas municipais sobre as vivendas de uso turístico teñen encaixe e poden establecer limitacións compatibles cos principios de liberdade de empresa e libre prestación de servicios. Para dar resposta a esta situación, o Tribunal Supremo acode á doutrina establecida pola sentenza do Tribunal de Xustiza da Unión Europea do 22 de setembro de 2020 respecto das posibilidades de intervención da normativa nacional e coincide coa existencia a distancia en que este novo tipo de vivendas de uso turístico pode sustraer do parco residencial previsto polo planificador para dar satisfacción ao dereito á vivenda das cidadáns un número indeterminado de vivendas para destinalas ao alojamento turístico.
Conclúe o Tribunal a legitimación e mesmo a obrigación do planificador urbanístico municipal para promover a ordenación urbanística necesaria para conciliar a satisfacción do dereito á vivenda con destino de determinadas vivendas ao aloxamento turístico, tendo en conta que as medidas, neste caso do Concello de Bilbao, ían dirixidas á protección do dereito á vivenda digna e adecuada, así como ao control da contorna urbana, evitando o seu deterioro. Apréciase desta forma que nos atopamos ante unha razón imperiosa de interese xeral que habilita a administración local para someter as vivendas de uso turístico a unha cualificación ou réximen de usos, como pode ser a súa cualificación como unha actividade de equipamento que resulta xustificada e compatible cos principios de proporcionalidade, claridade, obxectividade, antelación, transparencia e accesibilidade previstos na Directiva de Servicios. En definitiva, o Tribunal Supremo entendeu que tales medidas non obstaculizaban a competencia efectiva do mercado e que a intervención municipal era motivada e proporcional en base á protección do dereito á vivenda digna e á protección da contorna urbana. No ámbito da nosa comunidade autónoma, tamén podemos destacar algún procedimento judicial recente sobre a materia. En particular, a sentenza do 7 de abril de 2022. O Tribunal Superior de Xusticia de Galicia analizou esta cuestión ao fío da incoación dun expediente de reposición da legalidade urbanística no que se ordenaba o cesamento da actividade de vivenda de uso turístico, sen que esta dispuxese de título habilitante, a considerar a administración local autora do acto que se trataba dun uso de servicio terciario, no que a normativa urbanística municipal recolle expresamente servicios de aloxamento temporal, que de acordo con esta normativa só se permite en planta baixa e planta primeira. É de resaltar, en primeiro lugar, que o Tribunal Superior de Xustiza de Galicia lémbranos que o feito da existencia dunha comunicación previa en materia de turismo non exime da exixencia, cando sexa precisa, dunha habilitación municipal para o desenvolvemento desa actividade, pois ambas normativas compleméntanse. Nesta sentencia, o Tribunal Superior de Xustiza de Galicia analiza a vulneración dos principios que o recorrente consideraba vulnerados. Principio de proporcionalidade. Sinala o Tribunal que non existe déficit de proporcionalidade, senón que a persoa ou entidade que inicia unha actuación no ámbito turístico debe coñecer a normativa municipal para o uso que pretende. Principio de menor intervención. Tampouco se vulnera este principio, consistindo en que, en virtude do principio de legalidade, a actividade non é posible se está prohibida pola ordenación de usos do sector onde se atope. Respecto a considerar contraria a dereito a restricción establecida, reitera o Tribunal que as vivendas de uso turístico deben cumplir a normativa do plan onde se sitúen, ao non ter carácter residencial estas vivendas. Para finalizar, convén traer a colación as palabras do propio Tribunal Superior de Xustiza de Galicia, que afirma que, aínda que algúns concellos regularon con maior ou menor sorte o xurdimento destas novas figuras no ámbito urbanístico, a ausencia de regulación por parte dun concello non pode obstaculizar o cumprimento da normativa municipal do plan. É dicir, en conclusión, dende o punto de vista do Tribunal Superior de Xustiza de Galicia, do Tribunal Supremo, así como do Tribunal Superior de Xustiza da Unión Europea, a regulación das vivendas de uso turístico pode someterse, incluso di o Tribunal de Xustiza da Unión Europea, debe someterse a un control urbanístico. Estas sentenzas que acabo de citar consideran as vivendas de uso turístico como un uso terciario ou de equipamento e non residencial. E, ademais, o máis importante é que o propio Tribunal Supremo establece que con este parque de vivendas de uso turístico non se satisface as necesidades de vivendas de uso residencial, é dicir, non se ten en consideración o destino das vivendas para satisfacer o acceso a unha vivenda digna. Poñemos, por exemplo, exagerando os porcentaxes, se nun ámbito de unha gran cidade de gran demanda turística, un número moi elevado de vivendas se dirixen a un uso de vivenda de uso turístico, nesa mesma proporción se están reducindo as vivendas destinadas a uso residencial. Vale? O está provocando que non haxa tanta oferta de vivenda de uso residencial e as persoas que de xeito originario vivían nesas lugares deban desplazarse a outros lugares. Vale? Puse un exemplo de Bilbao. Hai sentencias moi interesantes en relación a París,
que se xenerou un gran problema de conflictividade entre as vivendas de uso turístico e as vivendas de uso residencial, residencial tradicional, provocando unha xentrificación e unha desertización dos habitantes nesas zonas que vían desplazado o seu dereito a acceso a unha vivenda digna por a implementación das vivendas de uso turístico. Ambas ten dereito a convivir. Penso que a normativa urbanística debe establecer na súa propia regulación urbanística, a súa consideración de cidade, en que sectores, en que ámbitos son compatibles, son complementarios, limitar, como dice o Tribunal Superior de Justicia, o número máximo de vivendas de uso turístico por sectores, por edificios, por ordenanzas, establecer cando son compatibles e cando non o son, para así de un determinado xeito conseguir unha integración perfecta ou quasi perfecta entre uso residencial a través das vivendas de uso turístico e uso residencial tradicional. Moitas grazas pola vosa atención. Isto foi todo nestes minutos que me regalastes para poder intervir deste xito telemático. Espero que a xornada sexa de voso interese e dou paso á seguinte intervención. Moitas grazas, un saludo.